O Servizo de Recollida de Residuos de Pontevedra amplía a súa flota de vehículos. Hoxe mesmo comezarán a traballar 23 novos que se incorporaron nesta xornada. Isto é un paso adiante importantísimo respecto á recollida de residuos, o tratamento e tamén a limpeza viaria. Todos son eléctricos ou funcionan con gas natural comprimido. Hainos con diferentes funcións e tamaños dependendo da zona da cidade na que vayan traballar. Entre as novidades destaca unha hidrolimpadora cun equipo de auga a presión para eliminar pintadas ou superbarredoras que mesmo poden aspirar botellas cheas. Outra das novidades é a incorporación dunha furgoneta taller que servirá de apoio en caso de avarías de vehículos. Con isto se pode desplegar xa na súa totalidade o contrato. Hai vehículos de carga traseira, de carga lateral, compactadores, hai vehículos para facer limpezas con distintas potencias, incluso para facer limpeza de grafitis ou de pintadas. Aproveitando a presentación destes novos vehículos, dende o Concello fixeron un chamamento á colaboración cidadá para que se sumen ao novo plan de reciclaxe. Creo que todos temos que ser responsáveis, os produtores de lixo, e tamén as persoas a título individual. Canto máis colaboración exista por parte dos cidadáns, máis fácil será cumplir todos os planteamentos que temos feitos, que non é ni máis ni menos que os residuos, cando se separan, se recollen separadamente, se tratan, se reciclan, son, en fin, un recurso, e cando se verten mezclaos, pois son unha especie de bomba de relojería. Dende o mes de outubro do ano pasado, o Concello presentou ao redor de medio cento de vehículos que se sumaron á flota de recollida de residuos. Despois dos expostos esta mañá, aínda restan por incorporar 7 camións que xa están carrozados.